porque as cifras do paro estaban en torno aos 12.000. E tiñamos medidas para resolver unha crise que viñamos arrastrando. Agora estamos nunha situación en esas medidas non se aplican, se están a retrasar. Vai a facer un ano que se celebraron as eleccións, hai un cambio de goberno, e non temos declaracións, pero vai sendo hora de empezar a tomar medidas e cumplir os temas que están acordados no tema do Plan Ferrol, que nos parece que son as medidas que hai que impulsar para salir desta situación, que é certo que tamén implica a administración do Estado, como é o tema de infraestructuras, e bueno, pois eso está bastante paralizado. No análisis que facemos no conxunto da asociación, estamos á espera de que en esta quincena, como se había quedado, que se presente esas líneas de actuación, pero a línea de actuación en canto a que presupostos e a inmediatez, e hai cuestións que hai que abordalas de inmediato. O tema do paro, as medidas que hai que articular en Galicia, é urxentísimo de poñelas a funcionar. Por lo tanto, a quen corresponde, quen ten as competencias, en este caso a Xunta de Galicia, e non está actuando con a urxencia da gravedade da situación, non? Javier, ¿ustedes creen que la Xunta, el Estado o la Administración pertinente está tendiendo la mano, no la está tendiendo en esta situación? A realidad é que non. Sí, como dicía Julio, si hai moitas intencións, moitos compromisos, pero ao fin e ao cabo solucións ninguna. Dentro de todos esos compromisos tamén volvemos ao mismo de antes, ao tema do plan eólico, que é outro tema que tamén está a Xunta, sabe un problema de cando estuvo o bipartito, e unha vez máis con este, pois repítese a situación. Despois, bueno, eu en canto ao plan Ferrol non quería falar moito porque, a verdade, non estou moi ben. Si hai unha división, creo que dentro de... Hai dúas vertientes dentro dese plan, que é o das infraestructuras, que son opostas. Unhas veñen por fomento, que son as infraestructuras, e as axudas ás empresas que veñen da Xunta. Aí hai unha guerra nesas dúas vertientes, é un problema para a comarca, para o plan Ferrol. E pouco máis podo dicir da situación. Rocío, en su caso concreto, el de las instalaciones, ¿cómo están viendo la actuación, si es que la hay, de Xunta, de administraciones locales? ¿Se les ha tendido una mano? A pregunta está moi ben, si la hai. Vamos a ver, aquí o problema é que ven os concellos ou ven a Xunta negocian con empresas, por chamar de unha forma, piratas, non? Que pasa? O problema da subcontratación logo pasa unha factura. Que pasa? Que a factura sempre a pagan os mesmos, os traballadores e as traballadoras. Porque aquí todo o mundo en plan de subcontrato, me despreocupo e problema da empresa. Pois non, señores, o problema está ben nos concellos ou ben nas empresas. Que pasa? Que aquí todo o mundo tira balóns fora, non, o problema da patronal, non, tal, non. A ver, aquí na comarca de Ferrolterra conseguimos apoio de varios concellos. Que pasa? Que non foi extensivo ao resto de Galiza. Entón temos compañeiros que sí teñen realmente problemas para intentar pechar as instalacións, pero bueno, o máximo problema é que, bueno, que aquí todo o mundo ten boas palabras, ten sí, no que poidamos vos axudamos, non vos preocupedes. Realidade, pois non vemos nada. De feito, coa folga indefinida leamos 10 días, pero que antes da folga indefinida xa tivemos varios paróns. Se pediu axuda con bastante antelación, se avisou, porque as folgas estaban convocadas hai máis de 3 meses e ninguén fixo nada ata agora. E agora mesmo, tampouco, se alguén está facendo algo, tampouco se nota. Entón, queremos que por favor, que alguén se molle máis, que alguén faga algo. Porque, dende logo, estamos en bastante inferioridade comparándonos coas empresas. As empresas ameazan con quiebra. Mentira. Eso é mentira. Teñen pasta, vamos, para dar e tomar. Pero que pasa? Que se cerran en banda e ninguén as presiona. E, o feito está en que, a hora de devolver esos cartos aos usuarios, lles devolven os cartos aos usuarios que reclaman. Aos que non. É dicir,
tamén queremos facer un chamamento á ciudadanía, por favor, señores e señoras, reclamen, porque unha, son os seus cartos e nos fan un favor reclamando, porque senón o que nos vamos a topar é que as empresas, o sea, non teñen gastos porque non están pechadas. Tampouco, o sea, teñen gastos de salarios nin de seguridade social porque os traballadores non cobran, están en folga. E se encima non devolven os cartos e sen aí a velas vir, teñen unha postura super cómoda para non facer nada. Se ninguén media, nin a Xunta, nin os concellos disparan os pés, ven mediante sancións, recollendo os traballadores que traballan nas instalacións, cada concello que os recolla, porque realmente están traballando para o concello. Entón, o sea, o concello nos meteu, por exemplo, a nivel Ferrol, o concello nos meteu neste berenxenal que o concello nos quite, que lle meta a caña ás empresas, que tome as medidas que teña que tomar, porque o que non se pode consentir é que nos tomen o pelo aos traballadores, á cidadanía, aos concellos, á Xunta, e que se están rindo de todos nós, pero descaradamente, e iso é máis que evidente. E como se puede paliar esta despreocupación de las administraciones? ¿Hay alguna forma de llamar la atención? Porque, bueno, unas son las manifestaciones, las concentraciones, los encierros, pero llega con eso. Eu coincido con a exposición da compañeira, no sentido que isto hai que implicarse máis alá das declaracións. Isto ten un plantexamento, bueno, de que é unha situación marxinal, incluso de recreo, e que non é un tema necesario. Non hai unha dimensión do problema coa repercusión, que non é por facer demagoxia, isto é un tema que había que atendelo dándolle esa componente pública, non? O que pasa é que, bueno, aquí vimos nunha fase de que se privatizou todo, todos os servicios se están privatizando, e iso non foi suficiente, senón que se subcontrata, non? Escoitamos declaracións de empresarios en foros que están acompañados incluso cos aplausos do presidente da Xunta, de que hai que abaratar o despido, se están plantexando a esclavitude, o sea que aquí estamos nunha situación de extrema gravedade, eso non se pode permitir, unha situación democrática. E os concellos teñen que implicarse porque, claro, teñen moita responsabilidade. Cando se fai a cesión desas instalacións, como en calquera empresa, hai que exigirlle que convenio, que plantillas, etcétera, esos requisitos que están establecidos e non se cumplen. Os que vamos ás piscinas, por suerte, disfrutamos deso, nos gusta, vemos o grado de precariedade destes traballadores, a chamada por teléfono, que vas a traballar, te quedas, etcétera, etcétera. Entonces, eso non se pode permitir. É un tema que os concellos teñen que posicionarse e darlle solución. E as empresas que non cumplan, emplazar as empresas, evidentemente, se non cumplan, pois hai que prescindir os contratos, evidentemente, coa continuidade dos traballadores, pero porque esa concesión percibe o que non pode facer negocio todo o mundo, é a consta dos traballadores, desde os concellos, os empresarios, todo o mundo está a facer negocio a consecuencia de precarizar esas condicións. Isto, pola necesidade, ten unha dimensión que hai un número moi importante de traballadores en estas piscinas, en estas instalacións deportivas, pero hai un número moito máis elevado de socios que se está disfrutando deso, que tamén había que implicar e había que dar outra resposta. E os traballadores, en todo caso, que hai que destacar é a súa disposición, porque para chegar a un plantexamento de unha folga indefinida é moito grado de desesperación que se hai que encontrar, é moito grado de concienciación e disposición para dar a pelea. E iso o deben de valorar digamos, a empresa principal, porque a empresa principal é o Concello, é o que contrata, é o que está implicado, e, por lo tanto, ten que tomar medidas con ese tipo de empresarios que non cumplen, e, por lo tanto, bueno, pues habrá que dar un tempo, e se non hai tempo, se lles prescinde o contrato, e hai que tamén presionar por aí, non? Pero, bueno, é un conflito que tamén se xoga con a pouca implantación sindical, non hai unha cultura sindical en estas instalacións, non hai un hábito, hai unha dispersión, hai unha precariedade, hai unha eventualidade dos traballadores e, por lo tanto, aí non consolidas os sindicatos e, por lo tanto, non están organizados, etcétera, etcétera. O que pasa que, bueno, coa dimensión que ten e con os plantexamentos asamblearios, pois claro que se pode modificar a posición, sempre buscando o acordo, pero hai que poñer esa vontade de resolver. E, como digo, teñen que xogar un papel importante os concellos. Bueno, ya que Xoiro tamén